En Galicia, a pedra é piar primeiro de identidade cultural. En Galicia, a pedra chama aos que teñen xeito para escoitar. Fálalles e se deixa labrar. Eu son a pedra e pregunto, tes ti alma artesán? En Galicia, a pedra abraza pasado, presente e tamén o tempo que está por vir. Extraída e tallada por mans expertas que ao longo dos séculos deron forma a un oficio milenario, a pedra segue hoxe na procura de profesionais que a sepan traballar, os mestres e mestras en cantería. A Escola de Cantería de Pontevedra é un centro de formación único a nivel mundial. Ofrece coñecementos ancestrais herdados do gremio, combinando tamén unha sólida formación teórica e o acceso á tecnoloxía actual. Estou contento aquí porque estou aprendendo a facer o que me gusta, e traballar a pedra. Pola miña parte xa ven de antes, que meu pai xa era escultor, e fai moitos anos que me guste e aquí estou aprendendo. A pedra, xunto á auga e a alma de Galicia. O traballo na pedra en Galicia é un traballo milenario. É a mellor escola de toda Europa e a Escola de Canteiría da Deputación de Pontevedra. Temos canteiros e canteiras traballando nas obras máis importantes do mundo. A min gustábame cando pasaba por diante algún taller artesanal e miraba o que tiñan exposto ali os artesáns e decidíme por cursar os 5 anos na Escola de Cantería. Marchei po estranxeiro e agora estou traballando na restauración de edificios icónicos como no Palacio de Westminster ou Big Ben de Londres. A piedra para mí es un todo, es una razón de ser, un modo de entender las cosas, un modo de vivir y por supuesto mi cultura. A pedra sempre me gustou. Gústame traballar con material que vaite sobrevivir. Animámoste a que te matricules na Escola de Canteiría da Deputación de Pontevedra. É un traballo con futuro. Ven a escribirte. O prazo está aberto. Infórmate na nosa web escoladecanteria.depo.gal.